a todas e a todos, benvindos a máis un vídeo. Estive no Brasil no último mes, este a visita ao Museo de Xente Sergipana, en Sergipe, e en Aracaju, e pronto, vou comentar un pouco esta visita. Entramos no museo e subimos ao primeiro andar. É un lugar, como podedes apreciar, bastante ornamentado, xeo de cores. Me lembrame bastante o Brasil en xeral, todo xeo de cores e de cousas moito interesantes e novas. Para que non sexa super longo, vou pasarlo rápido. Tivemos así varios guías na visita que nos explicaran cousas sobre cousas de vestir, como poden ser as sandalias, especiarías típicas do lugar, roupas, etcétera, e sobre todo con unha cuestión de léxico, que tamén é moito interesante, porque há moitas palabras que son propias dali, e entón eles tamén enfocan un pouco nese sentido, explicando eses termos. Esas paredes que tenéis por aí están xeas de palabras interesantes, moitas delas que só se utilizan nesa zona, entón aproveito para ampliar e se tendes interese parad o vídeo especificamente para poder ler esas palabras. E xa entrando nas diferentes salas que temos no museo, a primeira delas que vou mostrar fala un pouco sobre a flora e a fauna dos diferentes lugares de Sergipe. Non dá para ler, mas para termos unha idea, porque senón isto demoraría imenso se temos de focar cada vez nos textos e nas imaxens. Mas a parte, sobre todo, interesante é esta que ven agora, a parte en que teñen unha sala xea de proxectores, e estes proxectores permiten, de alguma forma, que fazamos unha especie de paseo e ver as diferentes diferentes zonas que há dentro de Sergipe, con diferentes ambientes. Entre eles temos aquí a parte primeira do mar, en que podemos ver páxaros, podemos ver baleias, quer dizer, é para ver a flora e a fauna dos diferentes lugares. E depois desta primeira van pasar máis outras grabazóns, máis do que grabazóns, é todo criado digitalmente, mas bastante fiel á realidade, non? E entón, podemos ver as diferentes paisaxes e os animais que habitaban nelas. Algúns parecen como como as florestas, outros máis ben parecen como desertos, praias, o mar, as zonas así tipo montañosas, etcétera. A verdade é que é bastante lindo e bastante interesante, bastante instructivo, e sempre moito amáveis, todos os guías explicando todo. Pasada a anterior zona do museo, entramos nesta que ten uns xogos interactivos para coñecermos a cociña tradicional, que nos permiten colocar os diferentes alimentos, os ingredientes, para facer as receitas. E completado cada unha destas receitas, mostra cual sería o resultado e unha pequena explicación. En fin, non nos paremos demasiado para ver tudo, porque há moitos pratos, mas é interesante e moito instructivo. Logo, temos xa aquí a un lado os instrumentos da cociña para moer os alimentos, diferentes tipos de vasos de barro, etcétera. Unha cociña tradicional, podemos dizer. E tamén temos aquí á esquerda un carro. Fiquei ollando para aí porque
para nós galegos, pois iso é unha realidade bastante próxima, non? E logo entramos noutra sala en que había toda unha parede xea de papéis, de documentos que mostraban a evolución do Sergipe, diversas fases importantes da súa historia. E a esquerda, pois, explícanos a guía que temos acceso a todo tipo de informacións con eses computadores que teñen habilitados, con telas tácteis, e que nos permitirían explorar máis pois, con profundidade, non? Todos estas informacións relativas a costumes do lugar, comida, etcétera, etcétera, etcétera. Sería como unha especie de pequena biblioteca con informacións básicas. E aquí a guía, pois, o que nos está a mostrar e a explicar iso, algúns acontecimentos específicos que non paro aí en cada unha desas datas porque non tería isto fin, mas dicer que en algún tempo Sergipe estaba integrada dentro de Salvador de Bahía, non é? A Bahía e Sergipe facían parte do mesmo territorio, mas finalmente independizáranse e pasaron a ser dois estados independentes. Sergipe é o estado máis pequeno do Brasil. E aquí temos un exemplo de como podemos navegar no computador vendo as diferentes comidas que há, para além do recurso tamén de escoitar, etc. etc. Aí temos varios libros publicados sobre Sergipe, costumes, e entramos xa nesta sala, xa nesta zona do museo que é máis escura, en que tamén temos novamente proxectores que nos mostran diversas prazas de Sergipe noutros tempos. Tamén temos varios adornos. Non sabía moito ben como mostrar todo isto e é a primeira vez que vou por aí gravando para mostrar un lugar tan enorme. Mas, en fin, espero que dé para ver así un pouco todo o que tiñan ali no museo. Fiquei sorprendido tamén porque non há visitas de estranxeiros realmente aquí en Sergipe. Non vin nin a primeira persoa estranxeira. Todos os turistas que visitan Sergipe son do Brasil. Son brasileiros e brasileiras de diversas zonas. E aquí, pois, non vin ninguén, para além de min, non vin outra persoa que fose de fora do Brasil. Por enquanto tamén visitei Salvador de Bahía e lá sí había moitos turistas, moitas persoas de diversos lugares, Estados Unidos, etc, etc. En fin, aquí, continuando coa visita, nesta parte tan escura e con tanto vidro, é difícil gravar aí, non? Mas dá para perceber que estamos nunha zona en que explican como facían os diversos tecidos, pois, e como estaban conformadas as zonas de traballo. E bastante curioso e novamente todo xo de cores, que adoro iso. As roupas cheias de cores, temos a ver aí a direita, de verde, e aquí tamén este conxunto de tecidos que me lembra a capa do libro dunha profesora do Brasil, da Conxa. En fin, a visita foi bastante demorada porque o museo é bastante grande, porén, pois, utilizando así algúns recursos como acelerando a imaxe de vez en cando e facendo algúns cortes, pois conseguimos reducir isto a menos de 20 minutos, mas como digo, un museo moito interesante, con moitas persoas traballando e mostrando todo relacionado con Sergipe, todo moito completo. Acho que é un dos mellores museos que xa visitei, sinceramente.
Tudo moito ben exposto, con moita didáctica. E isto pareceu-me curiosísimo, é o que chaman o fumo. Eu pensei, que é iso? Parece bosta. E pois, iso é o que fuma. Iso colócase no cachimbo e fuman iso. Eu tería medo de meter iso no corpo, sinceramente. Mas, en fin, aquí acabamos esta parte con eses últimos o calzado, os últimos tecidos, e entramos xa noutro lugar que normalmente ten esa parte lúdica, né? En que a persoa se coloca diante dese espello, que de alguma forma pues, estará equipado con cámaras que permiten que o boneco que está ali pues, repita os movimentos da persoa que está en frente das cámaras con diferentes roupas de eventos tradicionais. Mais unha vez temos unha zona de corredor con máis palabras interesantes e eu todo o que é léxico pareceme super interesante. Son viciado destas cousas e, por tanto, sempre que teño oportunidade fico ollando e preguntando o que é que quer dicer todo iso, non? En fin, pasamos xa desta parte, desta zona con palabras, que xa é a última, porque son dos corredores que están habilitados, como digo, con unha especie de cartases con palabras, e agora xa entramos noutra sala distinta. Esta está relacionada pois, co mundo aparecen varios bonecos, non? E que parecen como espectáculos de bonequiños destes que colocas nas mãos, non? Todo tamén moito xeo de cores, con moitos exemplos, todo artesanal, feito en madeira, tecido. Lembrame tamén alguma cousa que temos pola Galiza, non? Tamén é algo, pelos vistos, tradicional. Na parte de entrada, por onde subimos no primeiro instante deste vídeo, tamén había un barquiño, unha cousa que ver para alén da loxa, a loxa que tamén ten un asunto interesante da loxa, non? Que vendían algo que chaman rede irlandesa. Parece ser que unha especie de unha parte da sociedade irlandesa pues, fixeron unha visita e ficaran allí, en Sergipe, e agora pues, ainda manteñen esa tradición de facer a rede irlandesa. Facían marcapáxinas con unha especie de tecido e alguna cousa máis. Para mí foi sorprendente, gostei imenso. Aquí temos xa parte das máscaras, que tamén gostei bastante. Esta era a parte de abaixo do museo e agora voltamos para as últimas salas. Isto lembra a literatura de Cordel. Están todos as historias con as capiñas penduradas en fíos que están nas paredes. É difícil mostrar todo, porque, como digo, ao final é bastante abrumadora, bastante cousa, é complicado. Depois temos esta parte musical, que aparecen figuras importantes da música sergipana, e pois entramos noutra sala en que falan das festas. Temos pequenas explicacións nas paredes, tamén cos códigos QR que se pode acceder para ter información detallada, figuriñas de madeira explicativas, e tamén temos unha especie de diversas prateleiras en que temos obxetos relacionados con estas festividades, con estas festas. E o máis interesante de todo é que na zona central da sala há un xogo que na Galiza ten diversos nomes, mas non sei como é que se chama no Brasil. Se há alguén do Brasil por aquí que coloque nos comentarios, que nos diga como é que se chama este
este xogo que xa que hai que ir brincando de cuadrado en cuadrado. Aquí vemos a cámara rápida como é que funciona, non? Pegamos o cubo e vai pro medio da sala e ese lugar en que fica, pois hai que eludilo, hai que evitalo. E depois, acabado isto, acabado este xogo, aparece unha imaxe, colocan unha música para poder ouvir como é a música da festa e unha pequena explicación. Neste caso, pois, Río de Xaneiro, festa do Guerreiro, non? Teñen diversas festas, non só de Sergipe, mas há unha explicación así un pouco variada. Aquí os nosos marcos lembroume un pouco tamén o último libro publicado pola Travesa Editora, que fala da conformación dos marcos comarcais galegos, aproveitando para publicitalo, un libro moito interesante do que tive a sorte de ser coordenador. E xa entrando nas últimas salas, por fin, temos esta parte que eu, segundo cheguei alá, pensei, parece que estamos ante azulejos con palabras, me lembro un pouco Portugal, mas depois vin que aparecían músicos tocando instrumentos así, os vídeos, e tú podes participar tamén, cantando, interactuando, interaxindo. E xa para acabar, isto está diante do museo, son unhas figuras moito interesantes que puxeron aí no mar, que ten a súa explicación en cada un deses pequenos espazos que temos aí á frente, mas que non dá para ver, e tamén deixaría un vídeo moito longo, mas espero que teñan gostado e tentarei subir máis un vídeo de Salvador de Bahía en que tamén falo de outro museu que há por lá. En fin, moito obrigado a todas e todos, vémonos no próximo vídeo. Grande abrazo.